non é o mesmo. Non, non, non é o mesmo. Ainda que a xente sempre a confunda, o que vos vou a explicar, repito, non é o mesmo. O tempo son as condicións meteorolóxicas nun lugar e para un tempo curto determinado. Mentre que o clima sería un resumo das condicións meteorolóxicas para un lugar nun período prolongado de tempo, idealmente máis de 30 anos. Por exemplo, hoxe na vila de Ares pode facer un día señal e, e, moi soleado. Pero o noso clima é chuvioso, porque temos unha precipitación media de máis de mil milímetros nos últimos 30 anos. Cando na Teledin, a climatoloxía obrigou a suspender o partido. Mete moitísimo o foco. Ao mellor ocorre en Murcia, onde teñen un clima moi seco durante todo o ano. Pero ese día xusto tiñan un tempo moi chuvioso que impediu que celebrase o partido. A meteoroloxía e a climatoloxía son ciencias irmáns, pero a meteoroloxía é a ciencia que se ocupa dos fenómenos que acontecen a curto prazo na atmosfera. E a climatoloxía é a ciencia que estuda o clima e as súas variacións ao longo do tempo. Períodos longos. Lembrade, oé? Eh? A meteoroloxía non pretende facer previsións inmediatas, senón estudar as características climáticas a longo prazo. ¿A qué hemos quedado claro? Pues vamos a seguir con el asunto.